19 e 20 de agosto, 25ª edición da Festa da Ameixa de Carril, declarada de interese turístico de Galicia. O sábado 19 pola mañá Cabezudos e Pasarrúas, a tardiña 22ª edición do concurso da Ameixa Cociñada e pola noite actuación de The Singles. O domingo 20 pola mañá recepción de autoridades e membros da Orde da Ameixa de Carril, lectura do pregón a cargo de Manuel Javois e nomeamento de donas e cabaleiros da Orde. A partir das 12 do mediodía, degustación popular. A París de Noia poñerá a música pola noite. Organiza Cofradía de Carril e Agrupación de Parquistas de Carril.